por acompañarnos hoxe aquí nesta presentación da revista Mazarelos, o número 13. É a primeira vez que presentamos na cidade de Vigo, xa iba tocando, despois de 13 números. Bueno, tamén queríamos facelo porque algúns dos artigos teñen que ver con esta cidade, nos parecía tamén un momento pois xa axeitado para vir a facer unha presentación aquí a Vigo. Vou vos comenzar falando brevemente de como xurdiu o proxecto de Mazarelos. Inicialmente Mazarelos naceu no ano 2019, cando unha serie de persoas da miña xeración que nos acabábamos de graduar decidimos montar unha páxina web para publicar artigos, as primeiras investigacións, traballos de clase que quedan no tinteiro pero que poden ter unha saída porque están ben feitos, porque teñen un atractivo. En definitiva, inquedanzas de persoas con ganas de facer cousas dos nosos compañeros e compañeras que tiñamos aí ao final da carreira e que queríamos dar saída a estes proxectos. Entón se creou a web mazarelos.gal, onde ese proxecto continúa e se publican artigos de pequeno formato de diferentes temas, todos centrados na historia, porque todos nacemos, este proxecto naceu na Facultade de Xeografía e Historia, por graduados en Historia, pero tamén ampliando outros temas de ciencias sociais, xeografía, filosofía, arte, moitas temáticas relacionadas, non? Un ano despois, vendo que o proxecto tiña certa receptividade, que publicaban moitas persoas e que había un público interesado no proxecto, decidiuse dar o paso á revista en papel, que é o proxecto que presentamos hoxe xa no seu número 13. O primeiro naceu no ano 2020, en xaneiro, 2 meses antes da pandemia. Non esperábamos o que iba a vir despois, foi unha presentación con moita xente, sin máscaras, nada que ver co que nos atopamos 2 meses despois. A continuación, despois de presentarvos un poquinho máis o proxecto Mazarelos, xa vos comento máis en detalle a estrutura da revista. Vendo que tanto a web como a revista tiñan certo interese, en 2021 se decidiu fundar a cooperativa, tamén leva o mesmo nome, Mazarelos Cooperativa, co obxectivo de profesionalizar o proxecto, de poder facelo desde outro punto de vista un pouco máis profesional, para facerse un oco no panorama cultural, e tamén nos dedicamos, ademais da revista, a divulgación histórica, o asesoramento histórico ou a comunicación. Temos algúns proxectos como O Reino no Mapa, publicado xa hai 2 anos, no que se crearon 8 novos mapas para entender o Reino de Galicia. Ese é un dos proxectos que fixemos como cooperativa, e outro que xa leva 2 temporadas é o Baixa a Praza, é unha serie de vídeos nos cales entrevistamos normalmente a profesores universitarios que nos deron clase a nós no seu momento ou outras persoas destacadas da cultura, nos cales os baixamos á praza, os sacamos do despacho académico e os baixamos á praza para que nos conten un pouco máis polo miúdo as súas o que investigan, poder facelo e que chegue a máis persoas dun xeito máis divulgativo. Ben, xa centrándonos na revista, a revista Mazarelos iso nace no ano 2020, aí saliu o seu primeiro número. É unha revista con periodicidade cuadrimestral, é dicir, máis ou menos sale cada 4 meses, normalmente en abril, maio, setembro e decembro. Eses son normalmente os meses de publicacións. Os obxectivos que temos como publicación son varios. Os 2 principais son combinar, de algún xeito, o rigor científico, o rigor académico coa divulgación. É dicir, Mazarelos é unha revista que ten un sistema de avaliación por pares cegos, que é algo propio de revistas, digamos, científicas ou con outro tipo de estatus, pero nós o que nos facemos a outro nivel máis divulgativo para que poda chegar a todo o mundo. Desta maneira, igual que no Baixa a Praza, o coñecemento sale das facultades para chegar a todo o mundo, sexa público especializado ou público xeral. Outro obxectivo que temos é facelo dun xeito estético, fuxindo un pouco pois de publicacións que se quedan un pouco como unha recopilación de actas de congreso ou cosas así, que non son páxinas inxentes de información, normalmente sin moito cuidado estético, e nós si que pretendemos intentar ofrecer un produto máis atractivo, máis visual. E outro obxectivo tamén é facelo en galego,
co obxectivo de normalizar o noso idioma, se ben é certo que non nos gusta presumir moito disto. E por que o decimos? Porque pensamos que a mellor maneira de normalizar a lingua é simplemente usala e non poñer a etiqueta de que é unha revista en galego. Non somos unha revista de historia, publicamos en galego e así é como normalizamos o idioma. É unha revista que ten actualmente unhas 75 páxinas e normalmente 6 artigos. Comeza sempre, antes do primeiro artigo, un editorial cunha pequena reflexión de 2-3 parágrafos sobre algún tema diferente en cada revista. Despois adoita seguir un artigo sobre unha convidada ou persoeira, normalmente algunha personaxe destacada da cultura galega, pero que non ten a entidade ou non tivo percorrido a publicidade suficiente. Siguen 3 artigos de investigación de diferentes temáticas escollidos nos que vamos recibindo unha vez que vamos abrindo as convocatorias. En penúltimo lugar, unha entrevista que normalmente é unha conversa, un diálogo entre dúas persoas. Ese é o formato que preferimos nós. En vez de entrevistar a unha persoa, pois normalmente convidamos a dúas para que xeren un diálogo, que se podan incluso repreguntar entre elas e manter unha conversa. E por último pecha un artigo dedicado, ou máis ben invitamos unha asociación a publicar un artigo na revista para dar a coñecer o seu papel, a súa historia. Normalmente abrimos a convocatoria cando se publica cada número, abrimos un prazo dunhas semanas para que nos cheguen artigos e, como xa vos comentei, o proceso de avaliación por pares externos e de corrección lingüística aplícase para garantir a calidade da publicación. A maquetación, como xa digo, corre ao noso cargo e hoxe en día temos a revista indexada nalgúns repositorios como, por exemplo, Dialnet. E xa indo ao número 13, que é o que nos ocupa hoxe, esquecín comentar que normalmente as revistas, teño aquí dúas, a 13 e a 12, están encabezadas por obras de artistas galegas. Normalmente escollemos ilustradoras, neste caso a revista número 13 que publicamos hoxe para encabezar a revista. A ilustradora chamase Rosa de Cabanas, pareceunos unha ilustración moi bonita como para encabezar o número. O primeiro artigo desta revista está escrito por Amelia Fidalgo e consiste nunha entrevista a Mijaela Ciobanu, que é lectora en español na Facultade de Linguas Estranxeiras da Universidade de Bucarest. Ela pertence á chamada xeración coa chave ao pescozo, que é o nome co que se coñece ás crianzas que naceron entre os 65 e 89 durante a Romanía de Ceausescu. Por que se chama a xeración coa chave ao pescozo? Si lemos na revista o que nos conta a propia Mijaela, a maioría dos nenos non tiñamos avós que nos levaran a recoller da escola. Entón, os nosos pais colgábannos a chave da casa ao pescozo. A partir do terceiro grado, con 9 anos e ata menores, xa íamos e viñamos os da escola, cos irmáns ou cos veciños. Todos levábamos a chave ao pescozo. Era normal e tamén era seguro. O peor que che podía pasar era perder a chave. Despois, o seguinte artigo desta revista está escrito por Pablo Molejón, que nos acompaña hoxe aquí para falar un pouco máis do seu artigo. Ele é historiador e trata no seu artigo un texto con perspectiva de xénero sobre as mulleres conserveiras a mediados do século pasado. El nos fala desta experiencia das mulleres conserveiras nesta cidade de Vigo a través da moza Rosa Monteagudo. O seguinte artigo tamén ten certa relación con Vigo porque o escribe unha abogada en dereitos humanos que se chama Sara de Torres. Ela é viguesa e nos conta máis información sobre a Convención sobre a Eliminación de todas as formas de discriminación contra a muller, CEDAW nas súas siglas en inglés, que é un organismo da ONU que é descoñecido para a maioría de nós. Nos conta no artigo pois a xénese deste organismo, o seu funcionamento e os principais logros acadados. O seguinte artigo, o cuarto, é de Aldara Castro, é xornalista, e nos fala no seu texto sobre os parques composteláns, polos que seguramente moitas e moitos de vós paseastes nalgún momento, do seu modelo urbanístico, o modelo urbanístico que hai detrás deles, da súa ordenación e de como afectou a pandemia a nosa relación con eses parques, non? Con Bonaval, con Belvís e tantos outros parques composteláns.
Como vos comentaba antes, o penúltimo artigo é unha entrevista, un diálogo entre dúas persoas. Neste caso escollemos a Domingo González Lopo e a Pilar Cajiao, dous profesores da Facultade de Xeografía e Historia. Ela está especializada en Historia da América Contemporánea, el na Idade Moderna. O tema da entrevista é a emigración, un tema tan importante para a nosa historia. O abordan desde diferentes puntos de vista, porque, como xa digo, estudan épocas diferentes, e esa pensábamos que era precisamente a riqueza que podía ter esta conversa, na cal pois eles aportan moita información sobre a migración, non só a América, que é a que máis coñecemos, sino, por exemplo, tamén a Portugal, antes da emigración a América, a Castela, a outros lugares do Estado, das viúvas de vivos, que nos falou Rosalía, e, por suposto, tamén sí que falan da emigración a América. Parece-nos unha proposta interesante. E o último artigo, como vos comentaba, convidamos sempre a unha asociación a contarnos a súa experiencia. Neste caso falamos coa Rede Galega de Estudos Queer, e o artigo escribiu no Alba Casas, que tamén nos acompaña hoxe aquí. En el xa nos comentará máis ela, pero bueno, nos fala de como xurdiu a rede, cal é a súa estrutura, os obxectivos e as principais actividades desenvolvidas nestes 4 anos. Para contarnos un pouco máis dos seus artigos, deixo-vos en primeiro lugar con Pablo Molijón. Bueno, moitas grazas a todos por estar aquí. Moitas grazas á revista Mazarelos, por extensión a Brais por confiar no meu traballo. Moitas grazas á librería Cartabón por facer posible este encontro. Eu veño a falar non tanto dun resumo do meu artigo, porque para iso xa está o artigo, senón, bueno, do contexto que rodea o artigo, das reflexións principais que podemos sacar del, das motivacións. Gustaría empezar polo tema das motivacións, porque é un tema que eu considero que é necesario facer unha reflexión sobre o tema. Eu non son especialista en historia contemporánea, non? Este artigo, como ben dixo Brais, ubícase nos anos centrais do franquismo, no século XX. Eu me estou especializando en época moderna, non? Entón, realmente a min este tema do traballo femenino na industria conserveira en Vigo chégame un pouco de rebote. Chégame de rebote porque me chega por unha historia familiar. Rosa Monteagudo, que é a protagonista do artigo, a través da cal eu construo o discurso, e a miña avoa, era a miña avoa. Ela me contou pois as súas experiencias cando traballaba, cando era adolescente, na industria conserveira en Vigo. E a partir de aí eu decidí indagar a través das ferramentas que temos os historiadores e as historiadoras para coñecer o pasado. Pois empecé a indagar para coñecer a súa historia, a historia das mulleres que traballaban na conserveira ao mesmo tempo que ela. Creo que é interesante remarcar por que me ven a motivación de escribir este artigo cando eu non siquiera son especialista neste tema, porque creo que é un bon reflexo de que ao final a historia, ao final é o principio, en realidade, a historia ten que partir das preocupacións que temos os historiadores e historiadoras no presente, non? Preocupacións políticas ou preocupacións persoais, que non teñen por que ir separadas moitas veces. E creo que é importante remarcar isto, e creo que é importante que a historia se entenda así, especialmente no contexto no que estamos, nun contexto no que as ciencias sociais e a sociedade en xeral vive un proceso moi importante de desmovilización política e social, non? Entón, nun contexto como este de desmovilización política e social, creo que é importante que reivindiquemos unha historia ao noso servizo, unha historia ao servizo da cidadanía, da sociedade, que parta das nosas preocupacións e que intente dar resposta aos nosos problemas actuais, non? Unha historia definitivamente combativa, non? E creo que eu esta vontade deixo a clara no artigo, non? E é a onde quero chegar eu. Pasando ao tema do artigo, o enfoque co que eu abordo o tema do traballo feminino na industria conserveira en Vigo non é moi habitual, no sentido de que o traballo feminino na industria conserveira en xeral nas industrias marítimas de Galicia está xa máis ou menos coñecido, pero nunha perspectiva máis económica. É dicir, aquí pois chama a atención para os que somos especialistas neste sentido, Luisa Muñoz Abeledo, que foi a principal impulsora dos estudos da industria conserveira dentro da perspectiva de xénero en Galicia, máis en xeral Xoán Carmona, pero todo nunha perspectiva máis de historia económica, é dicir, de pois coñecer mercados de traballo, salarios, precios, estruturas laborais, xerarquías, etc. Claro, pero a miña avoa non me falaba disto. É dicir, a miña avoa non me falaba de sueldos, non me falaba de mercados laborais, non me falaba de estruturas xerárquicas, non me falaba de redes de mercado. Ela falaba das súas experiencias traballando ali, da súa cotiandade, da súa vida cotiá, tanto dentro como fora da fábrica.
E iso era un aspecto que faltaba por estudar. Iso era un aspecto que non estaba investigado polas especialistas que traballaron este asunto. Entón eu decidín meterme neste asunto a través de dous conceptos, de dous ferramentas de análise. Por unha parte, o concepto de sororidade, pero un concepto de sororidade entendido non no sentido estritamente político e contemporáneo, que se entende como unha relación de amizade e afecto entre mulleres de cara a lograr objetivos políticos. Foi un concepto, por exemplo, que se popularizou un montón na segunda ola do feminismo, etc, etc, senón como un concepto moito máis amplio utilizado con perspectiva histórica, é dicir, entendido como a solidaridade entre mulleres marcada especificamente polas relacións de xénero, e que se pode trasladar a outras épocas históricas. Entón, entender as relacións que se forman no marco da industria conserveira entre mulleres dende a perspectiva da sororidade, creo que pode arroxar conclusións e perspectivas moito máis profundas do que arroxaron os estudos anteriores. E por outra parte, a través do concepto das experiencias, do significado das experiencias, que significa iso, as experiencias individuais das persoas que formaron parte da nosa historia, ou do pasado que nos entendemos como historia, non? Porque ao final os datos económicos, as fontes económicas falannos dun mundo en perspectiva macro, digamos, non? Un punto de unha perspectiva de grandes estruturas sociais, etc, etc. Non nos fala do cotiá, ou non nos fala tanto do cotiá. Entón, especialmente no século XX é moi interesante aplicar a cuestión das experiencias individuais para tratar de elaborar patróns de comportamento colectivos. Que fontes utilizamos para isto? Creo que é importante, nos aquí, vimos do campo da historia, polo menos nosos dous, entón non somos moi pesados co tema das fontes e creo que temos que selo. As principais fontes deste artigo son as fontes orais e as fontes de arquivo. As fontes de arquivo non teñen unha presencia tan clara no meu traballo porque é unha historia de vida, realmente, unha historia, un discurso construído en torno a unha experiencia concreta, a unha vida concreta, pero eu creo que é importante reivindicar aquí a necesidade de que as fontes documentais sexan centrais nos estudos históricos, especialmente cando agora hai tanta xente que se sente con confianza suficiente como para falar de historia de maneira non profesional, nun contexto non que todo o mundo pode falar de historia, ninguén se atreve a falar de física cuántica, pero toda a historia pode falar todo o mundo. Neste contexto de desprofesionalización do noso oficio, creo que é importante manter central a documentación de arquivo, porque ao final é a base do coñecemento histórico, e ten que ser a base do coñecemento histórico, non poden ser teorizacións na cabeza de ninguén, ten que ser as fontes documentais. Que pasa? Que para o tema que nos estamos traballando as fontes documentais non chegan, porque estamos falando de mulleres que traballaban en fábricas, e as fábricas producen unha documentación privada, que é esencialmente económica. Se ven para a hora, por exemplo, da fábrica Masó, sí que temos documentación un pouco máis personal, un pouco máis privada. Por exemplo, na documentación en Curbera, que fundamentalmente traballei eu, son todas fontes económicas. De aquí podemos sacar cousas, non? Por exemplo, nas follas de afiliación aos seguros obrigatorios, Seguridade Social, Vellez, etc, etc, podemos ver as relacións que tiñan estas traballadoras a través dos beneficiarios. Isto está nunha foto no artigo, non? É dicir, que pola parte de atrás poña que de mi seguro se beneficia non sei quién, fulanito, menganita. Aquí podemos saber, vale, esta señora tiña como persoas cercanas e importantes a súa nai, a súa avó, a súa non sei que, non sei canto, e podemos saber as súas relacións, pero non moito máis alá diso. Entón, a hora de traballar con experiencias cotiás e individuais, no século XX, os historiadores de contemporánea tedes a sorte de que contades con fontes orais. En época moderna non. É dicir, as persoas que forman parte das historias que eu investigo levan mortos 300 anos, como mínimo, entón non temos esa sorte. Pero en época contemporánea, especialmente no século XX, temos a sorte de que moitas das fontes siguen vivas. É necesario falar con esas persoas. É necesario exprimir as fontes orais o máximo posible, porque queren falar, e a xente dos compañeros de Mazarelos saben perfectamente que queren falar, porque tedes proxectos de fontes orais ata onde eu sei, e hai xente disposta a falar. Tamén hai que ser moi crítico co tema das fontes orais, porque especialmente a hora de estudar a xente que viviu o franquismo, moitas veces teñen na cabeza o chip de que hai certas cousas das que non se pode falar, e isto eu notaba falando coa miña avoa, de que non en cuestións necesariamente políticas de, vou a darte mitis de Carrillo, por exemplo, no? Pero sí que a hora de falar da conflictividade na fábrica, da conflictividade no seu familiar, custalles máis falar do tema, porque teñen precisamente ese chip de non hai que falar do que non se debe. Entón, nese sentido, hai que ser moi perspicaz e moi crítico tamén co que se di, e hai que ter en conta que o que nos van a decir as fontes orais está plenamente marcado por este chip que elas teñen na cabeza, de non se pode falar do que non se debe. Aínda así, hai que exprimir moitísimo máis o oral, entón isto xa é traballo para xente de historia contemporánea, eu xa me retiro nese sentido. Principais reflexións que podemos extraer do artigo.
Para empezar, que relacións que construían, porque ao final é nesto no que nos estamos centrando, non? As relacións que construían as traballadoras de fábrica están tremendamente marcadas polas relacións de xénero, por espazos marcados polo xénero e por actividades marcadas polo xénero. É dicir, estas mulleres construen as súas relacións personais e vitais facendo traballos que só fan mulleres nunha fábrica na que só hai mulleres, ou nun espazo da fábrica no que só hai mulleres, porque logo estaban os homes na planta de arriba facendo outros traballos, e logo fora da fábrica en espazos de ocio casi exclusivos para mulleres e en espacios domésticos onde realizaban actividades que en aquel momento estaban feminizadas. Entón, os espazos nos que elas construyen en relacións están completamente feminizados, marcados polas relacións de xénero, e iso condiciona tamén as propias relacións que construen. Por outra parte, as relacións que construen teñen operatividade, funcionan en conflictos específicos do xénero, ou marcados polo xénero. É dicir, elas enfrontan dificultades dentro da fábrica que teñen que ver coa súa condición de mulleres traballadoras. Elas enfrontan conflictividade no seu doméstico que teñen que ver coa súa posición de muller no ámbito doméstico. E no tema do ocio, o mesmo. Entón, son relacións sociais, son vínculos e son estrategias de defensa que teñen que ver co xénero, coas relacións de xénero. Isto non vou detallar agora, está detallado no artigo, ou máis ou menos detallado no artigo, e sería cuestión de meterme aquí en un volao curioso. Entón, bueno. Por outra parte, falando de espazos, nos en historia estudamos moito a través de esquemas moi estancos entre sí. Non sei se ti notases tamén na carreira, non? De que, por exemplo, a hora de falar de historia social, pois dividimos moito entre o espazo laboral e o espazo doméstico barra veciñal barra familiar, non? E como que son como realidades paralelas e separadas. A hora de baixar o cotiá, de baixar a cotiandade, realmente o que observamos, polo menos neste caso, é que son fronteiras moito máis difusas. É dicir, o que falaba antes, non? As relacións que se construen dentro da fábrica son operativas fora da fábrica. E as relacións que se construen fora da fábrica son operativas dentro da fábrica. É dicir, as fronteiras son moito máis difusas do que parece, non? E as persoas coas que fan vida social as traballadoras da fábrica fora do traballo construíronse no traballo ou son persoas do traballo e viceversa. Moitas veces as persoas que entraban a traballar nunha fábrica de conservas entraban por mediación familiar, que é o caso, por exemplo, de Rosa, ou por mediación veciñal, non? Entón, hai unha fronteira moito máis difusa do que pensamos habitualmente ou do que temos na cabeza habitualmente entre os espazos domésticos e veciñais e os espazos laborais. Nese sentido, unha proposta de avance, ou de seguir camiñando nesta liña, sería, por exemplo, que a historia laboral, a historia do traballo, digamos, a historia da familia, a historia da vida cotiá, establecese un diálogo moito máis próximo, non? Porque, ao final, creo que a hora de entender a cotiandade dos traballos é necesario aportar o enfoque da historia da familia, e creo que para entender as familias é necesario entender os seus traballos. Entón, hai un diálogo que non se está establecendo que debería establecerse entre estas dúas disciplinas. E logo, que eu creo que é unha cousa positiva deste artigo, e non é por tirarme flores, é que se enmarca nunha ola de traballos que tratan de visibilizar o traballo feminino durante o franquismo. E isto me leva a falar das perspectivas de futuro a raíz da publicación deste artigo deste número da revista, que teñen que ver con dúas cuestións, con historia e con memoria, non? E a min gustaría moito traballar con estes dous planos, non? Traballar no plano da historia e no plano da memoria, que moitas veces queda esquecido polos propios historiadores e historiadoras. No plano da historia, moi brevemente, seguir profundizando neste tipo de cuestións, non? É dicir, pois, avanzar dentro dos estudos económicos ata os estudos sociais, os estudos de vida cotidiana, porque aí queda moitísimo no que afondar todavía, e logo tamén seguir avanzando no plano económico, evidentemente, é dicir, pois, o que acaba de comentar, non? É dicir, observar pois os ingresos que se consiguen no traballo, como son aplicados ou como repercuten no ámbito doméstico ou no ámbito privado, ou as cuestións relativas á economía familiar, como afectan logo a hora do traballo. Ese diálogo é necesario establecerlo a nivel historiográfico, a nivel de historia. Logo, por outra parte, a memoria, que temos que construir en torno a isto, e conecto co que dicía antes, é que moitas veces xa trasladámonos á cidade de Vigo, a memoria de Vigo, a esta memoria do Vigo obreiro, do Vigo proletario, que cantan, como son estos, os de cidade proletaria, como se chaman, os de aquí da Ría, que cantan moitos artistas galegos, e toda esta historia que temos na cabeza do Vigo proletario, do Vigo obreiro, non? De que aquí se fundaron os Grapo e tal, moi guai, non? Pero claro, ao final é unha memoria que deixa de lado o traballo feminino. É unha memoria construída en torno ao traballo no naval, que un traballo esencialmente masculinizado. En torno ao traballo agora no sector automobilístico, que un traballo masculinizado. O traballo femenino que sostivo esta cidade nos anos posteriores á Guerra Civil e ata ben entrado o desarrollismo foi un traballo esencialmente feminizado. Porque a industria que sostivo a Vigo neses anos foi a industria conserveira, e a industria conserveira é unha industria de mulleres. Entón, creo que deberíamos incluir ou modificar a memoria existente que temos sobre a cidade de Vigo e a memoria obreira de Vigo para meter o traballo feminino nela, porque é unha cousa que non podemos entender a memoria do Vigo obreiro sen ter en conta o traballo feminino do franquismo. E logo tamén porque
creo que é necesario construir unha memoria en xeral do traballo feminino durante o franquismo. Precisamente para confrontar cun relato cada vez máis presente en redes sociais e cada vez máis presente entre rapaces e rapazas novos, estos profesores de secundaria que estades por aquí igual vos sona, que ese discurso de que no franquismo as mulleres non traballaban. Cada vez é un discurso moito máis potente, moito máis común, que se enmarca nun relato moito maior que o do milagro económico do franquismo, ¿no? De, bueno, as mulleres non trabajaban, con un sueldo se sostenía la casa y yo tenía vacaciones en la playa y un coche y una lavadora y tal y cual. Un milagro económico que non existiu. O que existiu moi matizadamente. Entón, eu creo que visibilizar o traballo feminino confronta precisamente con ese relato. E que é un relato que é moi peligroso porque nos intenta facer sentir nostálxicos dun pasado que non foi tal. É dicir, este rollo de con un sueldo se mantenía la familia, yo tenía vacaciones, é un relato que nos fai querer aproximarnos a épocas históricas moi prexudiciais para a clase traballadora. Entón, por iso creo que é necesario visibilizar as contrapartes dese relato. E visibilizar non quero dicir a verdadeira historia, porque iso é unha cousa moi dos pseudohistoriadores, non? Pero visibilizar as partes do relato histórico que esta xente non conta. Que esta xente que crea un relato histórico manipulado do pasado franquista non conta. Entón, pola miña parte, non sei se foi así un pouco confuso, un pouco un mix raro de temas, pero pola miña parte xa estaría, calquera cousa, aquí estou. Alba nos vai falar do seu artigo sobre a Rede Galega de Estudos Queer, que ademais que estamos no mes do orgullo, entonces, bueno, é un mes moi axeitado para falar de todo isto. Bueno, hola a todos. Primeiro agradecer a revista Mazarelos e, bueno, a Brais, que foi ca persoa que estiven traballando e dialogando estes meses, e tamén a librería Cartabón por a presentación e a todos vos por estaros aquí. E, bueno, quería antes de nada facer unha pequena introdución ao concepto de queer, porque posiblemente moitos de vos que estades aquí non sepades o que é. O concepto queer é un concepto anglosaxón que se toma do inglés, que significa rare, rarito, raro, e que sobre todo se utilizaba como insulto en Estados Unidos para definir aquelas persoas que tiñan unha tendencia sexual ou de xénero diferente á norma. Unha autora que Teresa de Lauretis decidiu tomar este término para nombrar outra forma de facer teoría, e de facer teoría dentro da academia e fora dela. A teoría queer o que ten é que ao final implica outro tipo de metodoloxías que moitas veces supón unha transversalidade que vai máis alá destas metodoloxías académicas fechadas e encaixonadas das que estamos acostumbrados nos sistemas universitarios en moitos casos e que nos limitan porque, como decía o compañeiro, ao final non nos permiten ver dunha forma máis transparente entre os espazos e romper estas dicotomías non só binarias do xénero, sino que tamén son aplicables aos contextos dentro da propia academia e a outros contextos sociais. Entón, ao final, dentro da teoría queer, o reto é que temos as persoas disidentes, temos un reto que temos unha memoria ausente. Temos unha memoria que se nos foi arrebatada, porque conforme na historia, é moi posible, a documentación está aí, da historia partese moito do archivo, e desa documentación, e desos documentos, nós temos que buscar outros archivos porque a nosa memoria arrebatóusenos e os archivos, por exemplo, do franquismo, como ti falabas, a maioría deles foron queimados ou están modificados. Entón, moitos compañeiros, a metodoloxía que teñen para recuperar a nosa historia destas persoas queer que viviron durante o franquismo e a través das cárceles. Ler os encarceramentos que se facían a estas persoas e ver como a policía os nombraba, como os definía, e a partir desa lectura é como este compañeiro, por exemplo, está facendo esa recuperación da nosa memoria durante o franquismo. En casos máis atrás, que veñen xa, como dices ti, nos que xa non hai documentación oral ou documentación escrita, hai que buscar outras metodoloxías, e estas metodoloxías moitas veces implican facer unha relectura e unha reescritura da nosa memoria, porque ao final nós, como persoas nas que tivemos que vivir fora da norma, tivemos que camuflarnos tamén dentro desa historia e vivir entre esos márgenes
E iso implica que temos que buscar outras formas de recuperar a nosa historia. Por iso, ao final, é un marco de estudio, un marco a teoría queer, na que moitos dos investigadores que estamos dentro dela ou que nos situamos neste marco nos sentimos bastante aislados ou solos na academia, porque temos outros métodos, temos outras formas, temos que estar saltando. E ao mesmo tempo hai unha tradición que pesa no marco universitario e na academia, que inconscientemente o que fai é como desprestigiar o noso propio traballo. Entón, no contexto do COVID, moitos compañeiros, eu non estaba nese contexto, eu unínme á rede fai un ano, moitos compañeiros sentiron a necesidade de xuntarse para sentirse que formaban unha rede colectiva na que poder intercambiar información, na que poder seguir investigando de forma conxunta e, sobre todo, establecer uns coidados e bueno, traballar xuntes. Creo que isto é importante porque en si mesmo o queer implica que non traballamos dende algo fixo, dende algo inmóvil, sino que traballamos dende unha multiplicidade, traballamos de formas nas que todos nos complementamos. Entón é importante que haya esta forma de traballo colectivo, porque en si mesmo ese o queer. O queer é traballar xuntes, é traballar en colectividade e é traballar desde distintas metodoloxías intercambiándonos e axudándonos. Entón, bueno, eu unínme o ano pasado e a mí sí que me gustaría falar, xa que o resto da información está no artigo, a mí sí que me gustaría falar máis do que supuso para min unirme á rede galega de estudos queer. Para min unirme á rede galega de estudos queer supuso, sobre todo, acercarme no contexto galego a todas aquelas persoas que estaban a traballar en un marco teórico similar ao meu. E, sobre todo, coñecer os seus traballos, porque moitas veces o que estamos facendo cousas moi similares en universidades ou en outros países que están unidas entre sí, pero que non somos capaces de chegar entre nós. Entón, a rede o que me permitiu é coñecer a outras persoas que estaban con os mesmos intereses ou con intereses parecidos, utilizando diferentes métodos e xenerar esa idea de decir, ostras, non estou soa, non hai xente que está facendo cousas semellantes, hai xente que está está traballando sobre este tema, voulle pedir información, vou a ver que me pode contar sobre isto. Entón, ao final, o que xenera unha equipa, é un texido comunitario, unha rede asociativa, e creo que iso é importante, que ao final hai unha tendencia na academia, inconscientemente a competir polos espazos, e creo que o que hai que facer é todo o contrario. Da colaboración nacen cousas moi bonitas, e a nivel persoal a rede tamén me permitiu conocer persoas que a día de hoxe pois considero amigues e sobre todo cando vamos a congresos é bonito ver como todas estamos aí e de repente recoñéceste, inda que esa a través, porque a maioría das reunións facémolas de forma, todas as reunións facémolas de forma virtual porque estamos en distintas cidades e en distintas partes do Estado ou fora do Estado español. Entón, de repente estás nun congreso e desvirtualizas a unha persoa, pero ainda así saludas a esa persoa como se coñeceses de toda a vida. Entón, iso é algo bonito porque é como non sei, faino máis persoal, faino máis coidadoso, faino máis, non sei, desmonta esta frialdad que eu polo menos atopaba cando estaba ca carreira no marco da universitario. Entón, bueno, creo que eu animo vos a que investiguedes un pouco máis sobre a rede, sobre as persoas que están involucradas na rede, dependendo dos vosos intereses. Hai xente, en historia, hai xente moi potente, entón eu animo vos a que lle botedes un ollo, a que investiguedes máis, porque, se están escribindo e investigando cousas moi bonitas e que moitas veces están aí e simplemente temos que buscar a forma de acceder a elas, e iso é un pouco que a rede está intentando facer, dai que fai 2 anos, se non recordo mal, se fixo
o primer congreso da Rede Galega de Estudos Queer na Coruña, e foi un espacio de unión na que investigadores de todo o Estado español e sobre todo de Galiza viñeron ali e nos xuntam, e bueno, se xuntaron, a un momento estaba en Berlín e non puiden estar, pero casi me coi un avión para poder ir, pero como punto de encontro na que compartir todo isto. Entón, bueno, ánimos a que lle botedes un olliño máis e bueno, a nivel personal teño que decir que foi moi enriquecedor e que polo menos para a miña investigación e que a miña tesis doutoral está sendo unha maravilla porque hai moitas cousas que non teño que buscar porque xa directamente lle pregunto a persoa. Entón, bueno, pola miña parte iso é todo. Creo que é mellor se vos tendes preguntas ao respecto volas responda porque se non poderíame pôr a falar disto todo o día. Ben, pois abrimos agora un turno de palabras por si alguén quere comentar algo ou facer algunha pregunta. Podedes preguntar a calquera dos tres o que queirades. Se hai palabras, claro. Bueno, mentres tanto, se ninguén se anima, vou vos comentando que, bueno, como podedes ver, temos moitos números 13 hoxe aquí á venda. Están a 9 euros, pero tamén trouxemos o número 12 que vos ensinaba antes. Tamén temos algúns cantos exemplares. Tamén é unha revista bastante interesante. Ten artigos de patrimonio inmaterial, de verbenas, de música tradicional galega. Hai un artigo de antropoloxía que se chama Sacauntos e chupasangues, os mitos dos secuestradores de nenos na cultura galega, que mete un pouco de medo, pero é bastante interesante. E tamén ten artigos de escultura barroca, da Idade Media e de asociacionismo rural. Si quixerades tamén ese número, os dous vos salirían por 15 euros. Non sei se alguén quere comentar algo. Mira, eu queria comentar sobre a historia oral. Como sabes, unha das críticas que se fai aos estudos de historia oral é que, basicamente, o cambio social, político e económico é moi difícil de percibir se se utilizan testemunhas orais, como sabes, non é? É unha das grandes críticas. É dicir, a historia oral dá unha fotografía de un momento, pero é moi difícil observar o cambio histórico, non? Atopaches iso no teu estudo? A ver, claro, é moi difícil observar ese tipo de cambios. Tamén que saber que fonte utilizar para cada cousa. É dicir, se eu, por exemplo, se quisese analizar un cambio social, económico, político, estrutural, non empregaría fontes orais. É dicir, hai que saber se estamos traballando con cambios estruturais, con procesos xerais ou con experiencias concretas. É dicir, para unha cuestión estrutural, xa digo, non empregaría fontes orais. En este caso non atopei evolución porque tampouco fixen un estudo de evolución. É dicir, se eulle, pues, sería interesante preguntarlle a persoas dos anos do finais do século XIX, dos anos 30, dos anos 50. Claro, as dúas primeiras están mortas. Entón xa non podes, efectivamente, claro, se eu quero, pero cambios sociais podes atopar en fontes orais. Non no meu caso, porque eu non traballei con cambios sociais. Eu quixen dar unha imaxe, como ti ben dis, unha fotografía fixa, pero sí que se pode traballar con cambio, o sea, máis que co cambio, coa percepción que tiña a xente do cambio. Dicir, a fonte oral para ese tipo de cuestións é moi interesante, igual que o cine, que a literatura, como fontes históricas, non valen como fonte do que estaba pasando, senón de como se percibía o que estaba pasando, non? Eu lle pregunto a unha persoa ou a un grupo de persoas como perciben o tránsito de X momento a X momento, e o que vou a saber non é como foi o cambio, senón como se viviu o cambio. Entón, nese sentido, sí que é interesante empregar as fontes orais, pero xa te digo, na miña investigación non o fixen porque non era o meu objetivo. Vale, gracias. Eu podo engadir algo? Sí, claro. Eu, por exemplo, dentro da miña experiencia traballando dentro da memoria queer, utilizando a memoria oral, a metodoloxía que, por exemplo, no meu caso estou aplicando e me está resultando útil é a través das metáforas. As metáforas, en moitos casos, esconden esos cambios. Por exemplo, no estudio que estou a realizar, a metáfora de licantropía era unha forma que hai no contexto galego para cada vez que unha muller intentaba romper ese binarismo de xénero, a palabra que utilizaba era convertirse en loba. Entón, aí é onde nós podemos buscar, ou temos que atopar ao final outras ferramentas cando non queda máis que a historia oral.
é outra forma de facer unha relectura dela. E bueno, sí que o que dices ti é máis fácil ver os cambios, pero non que che den unha visualización, o que tes que máis que ver dentro do cotiá. Solamente che poden dar do ámbito privado, polo xeral. Algunha palabra máis? Calquera cousa que querades comentar? Bueno, nese caso, pois agradecervos a vosa asistencia por vir hasta aquí xa pechando a temporada de presentacións, penso eu, que estamos xa a piques do verán. Agradecer á librería Cartabón por acoller o acto, a fotografía tamén que tivemos neste acto e nada, para o que queirades aquí estamos. Moitas grazas.